Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, moi bons días. Bo día. Como está vostede? Moi ben, un placer estar aquí nos estudios de Onda Cero. Moitísimas gracias. Por certo, que vimos na Gata Tola esta fin de semana. Sí, a verdade é que é unha pena, non? Que, bueno, pois sitios, lugares referentes pois deixen de funcionar. Pois sí que era unha librería que frecuentaba, sobre todo polos consellos do seu propietario de Santi. Bueno, pois un templo da banda deseñada que vai a quedar no recordo de todos. Hai máis, temos a sorte en Santiago de cómic, Alita, Astora, hai bons sitios para produto de banda deseñada. É unha pena que desapareza un. Bueno, pois todo isto ao fío do que a pasada semana falaba vostede en reunión cos autónomos, verdade? Ese peche de comercios en Santiago nos últimos tempos, como o evalúa vostede? Bueno, pois que digo que hai que poñer as alertas, poñer os focos, buscar solucións. Evidentemente hai un cambio no que entender o mercado de proximidade, pero a pregunta que nos temos que facer é: pode unha administración, pode o Concello de Santiago facer algo? E a resposta que nos damos é que sí, claro que pode facer, claro que pode acompañar, claro que pode axudar, claro que pode aliviar e reforzar o noso comercio local. Nos puxemos medidas concretas sobre a mesa. Esa rebaixa do IBI aos propietarios, e no caso de que o comerciante sexa un inquilino, pois se lle baixa o alugueiro, tamén lle baixaríamos o IBI a ese propietario. Medidas en materia de relevo xeracional. Canta xente nova mellor collería un negocio que acaba de pechar porque vai haber unha xubilación. E, bueno, pois non se traballa nesa conexión entre os novos e os que teñen toda esta experiencia. Bueno, tantas e tantas medidas que poñemos semanalmente sobre a mesa e, bueno, pois que este goberno non recolle e nos xa traballamos para poder poñer en marcha, se así o deciden os santiagueses o ano que ven. Son dos datos tremendos, nos últimos dos 2 primeiros meses deste ano pecharon 41 comercios en Compostela, pero se perderon 100 comercios en Santiago nos últimos meses. No anterior, sí, no último ano 100, en o que vai de ano, polos datos que trasladou a Asociación de Autónomos, 40, que é unha auténtica barbaridade, prácticamente un o día, non? Bueno, pois si o BNG e Goretti San Martín entenden que isto non necesita unha alarma, unha alerta, poñámonos a traballar, pois non sei exactamente a que se están a dedicar, non? Porque estámolo a ver, simplemente hai que sair, que sales do portal da casa e ves que se están cerrando os comercios a pé de rúa. Señor Verea, acaba de falar Miriam Louzao, a portavoz do grupo de goberno, con respecto a outro asunto que aquí tamén denunciaban os propios hoteleiros composteláns, que mentre se reduxo en 14.000 pernoctacións en Santiago nestes nestes meses de 2026, outras cidades como a Coruña subiu 16.000. Vende dicir Miriam Louzao, a portavoz do grupo de goberno, pues esta mañá, que o achaca, neste caso, a baixada do turismo a falta de conexións aéreas nacionais. Prevé unha melloría a partir do mes de maio. Como é vostede? Só faltaba que non mellore a chegada de visitantes en maio. Que ten que explicar é porque van 2 meses consecutivos onde Coruña ten máis visitantes que Santiago. Creo que nunca pensou ninguén en que chegaríamos a decir esta frase. Máis visitantes na Coruña que en Santiago, que é un referente a nivel europeo en turismo, en recepción de visitantes. Bueno, pois un goberno, ela mesmo, a súa alcaldesa, o BNG e Compostela Aberta, o que se dedicaron foi a criticar día sí e día tamén pois toda a nosa industria turística, e agora chegan as consecuencias. Din que un problema de Ryanair. Nos levamos tempo preguntando e non temos resposta. Cantos cartos destinou o BNG a Ryanair o ano anterior que marchou da cidade? Cartos de todos os santiagueses, Nos din que non nos queren dar ese dato, que hai confidencialidade, ou non sei exactamente por que non nos dan ese dato. Bueno, pois moitas dúbidas, máis alá dunha cousa clara. Dende o minuto 1 que chegaron ao goberno, atacaron sistemáticamente aos visitantes. Eles o que queren é unha cidade pechada, unha cidade illada e unha cidade máis pequena. Eso non é o que somos. Santiago é unha cidade aberta, é unha cidade universal, é unha cidade que lle gusta estar aberta ao mundo.
Pois don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, hoxe express. Andamos todos apretadísimos da xenda, pero agradecer moitísimo que un luns máis estivera connosco coa cita que ten vostede cos ointes de Onda Cero. Sempre un placer, inda que señan uns minutos estar aquí con vos. Moi amable, moitas gracias.